detrás da iniciativa que hoxe debatimos non é outra cousa que a grande estafa que se está a cometer coas familias galegas, a grande mentira do novo decreto de comedores promulgado polo goberno galego. Unha grande mentira que se basea neste enxendro de prestación de servicios justificado, teorizado no propio decreto de comedores, que pretende dúas cousas, fundamentalmente. A primeira delas, manter o orzamento do servicio de comedores reducindo o orzamento público. E como se fai iso? Moi sencillo, incrementando a aportación das familias. O decreto anterior, ou a decreto anterior a este, o de 2007, permitirá que aproximadamente o 92% das familias comeran de xeito gratuito. Tan só o 8% pagaba, en función da súa renda, unha tarifa que iba desde 1 aos 3 euros. Con novo sistema pagan o 20% das familias, que pagan unha tarifa que vai desde 1 euro a 4,5 euros. Por lo tanto, con este burdo exercicio de sinería contable, a Xunta de Galicia pasa de recadar o anterior modelo, 1,5 millón de euros, a recadar 6,8 millóns de euros co actual modelo. É dicir, pasa de recadar o 5% dos 28 millóns de orzamento que tiña a recadar prácticamente o 23% dun orzamento prácticamente igual. Son pois as familias as que sosteñen maioritariamente nun 20%, nun 23% o orzamento dos comedores. E esa é a primeira conclusión. A Xunta pasa de recaudar 1,5 millón a 6,8 millóns. O segundo objetivo que ten este modelo é privatizar o servicio de comedores. E como? Pois equiparando as dúas modalidades de xestión, a xestión directa e a xestión indirecta. O anterior decreto establecía que a xestión directa era a xestión prioritaria dos comedores escolares e reservaba a indirecta para casos excepcionais. Con novo decreto se equiparan. E cal é a conclusión? A conclusión é que no ano 2008 había en Galicia 74 comedores que prestaban o seu servicio a través de empresas de catering. En actualidade, hai exactamente 5 anos despois 130 comedores escolares que prestan o seu servicio a través de catering. Pasouse, polo tanto, dun 19% de comedores de xestión a través de catering a un 30%. Por lo tanto, o Partido Popular conseguiu o seu segundo objetivo, que é privatizar o servicio de comedores. Seguramente o voceiro do Partido Popular dirá hoxe que se incrementar o número de prazas ofertadas ás familias. E é certo. Pero non as paga o goberno galego. Que as paga son as familias. As familias que pasan a ingresar prácticamente 7 millóns de euros de orzamento. Todas e cada unha das prazas creadas ademais na segunda legislatura iniciada polo Partido Popular foron a través de sistemas de catering. Deste xeito, o Partido Popular convertiu os usuarios do servicio de comedores en estrictos clientes que ademais pagan ata 4,5 euros por recibir un produto de tan escasa calidade como que aquí decimos. Por lo tanto, se privatiza o servicio, se empeora o servicio e ademais se comete unha terceira estafa que consiste en facerlle pagar 4,5 euros ás familias galegas cando a tarifa máxima que lle ingresa a Xunta de Galicia aos centros por cada menú que sirve é de 3,50 euros. Por lo tanto, se está a cobrar máis ás familias que o que se lle paga aos centros. Non solamente se os convirte en clientes, sino que pagan por encima do valor do menú. E o resultado o temos aquí. O resultado temos aquí nun modelo que se basea en ofrecer este nicho de negocio ás empresas de restauración. Un recente informe de Veterinarios Sin Fronteiras resulta tremendamente clarificador a este respecto. Unha de cada 4 comidas servidas en comedores en España é servida por 2 empresas de catering. A terceira parte do volume de negocio dos comedores colectivos está xa nas instalacións educativas. E as empresas de catering compran o 70% dos seus alimentos a maioristas. Empresas como Ser Unión, auténticos monstruos que teñen unha cartera de clientes superior aos 300.000 servicios, son o resultado desa aposta deste modelo do Partido Popular. Un modelo que é máis caro para as familias, un modelo que lles ofrece peor comida,
calentada, envasada y transportada centros de kilómetros. Y a cambio, las familias tienen un producto como que aquí seamos o es algo absolutamente indigno y desde luego es vergoñento que se ofrezca como un modelo más justo cuando en realidad no es más nada. Muchas gracias.